Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, o doa cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Segundo os sabios e filósofos, hai 4 elementos que están na orixe de todas as cousas: a terra, a auga, o lume e o ar. Se o miramos ben, posiblemente o forno e o muiño sexan os instrumentos máis sofisticados que o ser humano ideou para dominar os 4 elementos no seu beneficio. Por iso, a carón dos fornos e dos muiños, non só hai o doa a doa do traballo e da suor, senón que por riba de todo os vivimos como lugares sagrados. Alí viven os deuses, discretos e comprensivos, que nos bendicen coa ledicia da vida e cos gozos do amor e do lecer. Normalmente cada aldea tiña un muiño. A parroquia de Campolongo tiña 3 muiños. Na miña casa tiñamos un muiño que era de tres familias, entón tocábanos de días do mes a cada un. Estaban repartidos en pezas, medias pezas e horas. A peza son 12 horas, a media peza 6 horas ou mediodía, e despois, en certas familias, pois repartían 2 ou 3 horas, porque os muiños que moían ben, en pouco tempo, estaban moendo sobre 15 kilos de millo por hora. Cando viña a sequía, pois que non daba abasto, había uns cubos grandes e tiña que retener a agua e tiña que parar de moer ao mellor un día para encher aquel cubo de agua. E dicía, eu hasta pasado mañá non che podo dar. Non che podo moer porque estou retenendo a agua, a ver se podo moer mañá. Arredor dunha pedra, botabas o millo dentro dun capacho, unha cuenca que tiña, e había dúas pedras que iban dando voltas, e desfacían o millo e caía a fariña no suelo. No río Barcala, que era onde había que ir ao muiño albeiro, era ali. Tiña un patrigo, que era o albeiro distinto. Acórdome que era moito máis grossa a roda de moer. Ese funcionaba sobre todo cando moía para algún panadeiro. Aí naceron as festas a muiñada que lle chamaba. E por iso aquela canción de unha noite no muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña inteira, esa sí que é muiñada. Porque resulta que era tipo discoteca. Os muiños de rolos que eran daquela eran tipo discoteca. Eran tipo discoteca porque había de todo ali. Non ampliemos a cousa máis. Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Bueno, eu nací nunha aldea, entón o pan facíamoslo na casa. Facíamos o día sábado, porque había que traballar moito e entón non había que facelo cando tiñamos tempo libre. Cada 8 días enchíamos o forno. Abrías a artesa e viña o saco do muiño a peneirar. Aí botábase esa fariña peneirada e botábaselle agua fervendo, que se chamaba escaldar a boroa. Unha vez unificado todo, pois empezaba a amasar, que solían meter as maus de punta e despois cerraban o puño para arriba, para baixo, e amasábano durante 1 hora. Botábaselle o fermento para fermentar a masa, poñíase así a fermentar, e que aí íbamos quentando o forno. Collían un paño blanco, que solía ser de liño, desos que había antes na aldea, ou unha sábana bella,
máis ben unha mantiña de liño dos que o tiñan, e cubríano, e deixaban unha hora descansar, que chamaban levadar. Con un carro de leña do monte, que se iba a buscar ao monte. Empezabas a cantar o forno. Leña ao forno. O forno, de momento, ao meterlle a leña dentro, escurecía todo con fume negro. E metíalo no forno quente. Primeiro cantábalo o forno con moita leña. Sacabas a leña, limpiábalo bien, con limpio, barreidiño, entonces ali botábanse os bolos do pan. Collíase unha pedra delgada que tapaba a porta do forno totalmente, e collíase boñigas de vaca, das que tuveran bastante duras, en unha cuadra, en un sitio deses, collíase nun legón, levábase para ali e coas mans. A persona remexía aquelo ben e cerraba todas as xuntas da porta. Era curioso o termómetro que tiñan as mulleres, miña nai, do forno. Era poñerlle a man á pedra da porta do forno e tiñan no sentido xusto a graduación que tiña o forno. O pan da aldea era un pan que se facía en grandes dosis. Unha familia que tiña pan para o ano, esa expresión estaba popularmente consagrada, era unha familia que xa non podía quizá presumir de rico, pero podía presumir de non pasar fame. Eu recordo que na miña casa había eso das clases de pan. O pan ordinario era o pan de millo. Nos fallamos o pan de millo con mestura de centeo. Dicen que o pan que era moito mellor co centeo que sin centeo. E depois naqueles tempos tamén se facía pan de centeo. Porque moita xente acabábase o millo. Entonces facían pan de centeo. Era oscuro, pero era moi rico. Trigo botábase pouco, por tanto consumíase pouco. Facíase para festas, nada máis. Pois moitas veces eran pan así como de cebada, feito con a cebada, un pan bravo, eu non sei como é isso. O pan de ración era un pan de millo moi cerrado, pero sabía moi mal, recórdome que sabía moi mal. Como era rapaz, comía a corteza, e a amiga non me tiraba, ou daba ya as vacas. Non era de decir como hoxe unha peza de pan, non? Daquela, unha rebanda, ou dúas rebandas, ou mitar daquele moletiño, ou unha bola. Sabe o que é unha bola? Ai, nós facíamos unhas boliñas así grandes. Metíamos 4 no forno. Recuerdo la bolla de real y pataco. Una bollita, no muy pequeña, ¿no? Una bollita bastante buena. Pero facíase unha antes, sin porta, de porta aberta, lle chamaban. Que se quitaba xa para cenar, xa polo regular sempre se cocía pola tarde. E para cenar xa se facía esa broa. A Santa Broa era o pan nuestro de cada día. Nas casas que tiñan así un pouco máis de potencia, aí chegaba o millo. Primeiro facías a empanada xa. Antes de meter o pan xa se facía unha empanada. Xa fose de trigo ou de millo. A empanada de millo, que consistía unha empanadeira que levaba unha parte, como de 1 centímetro, de broa, de masa da broa por abaixo, e logo despois o medio, o relleno da empanada, eran cebolas picadas e fritas nunha sartén con un pouquiño de panceta, ou se había outra carne, que poucas veces había, botábase aí no medio, tirábase aquela sartén dentro, esparcíase con unha cuchara e botábase outra cuberta de masa delgadiña
por arriba. Levábamoslo ao forno, barriámoslo ao forno e metiámoslo. E facíamos unhas empanadas de torriscos, e cebola, e botábamos un pimiento se os había. E así. Las hacíamos de berberechos, de sardinas, de xurelos. Empanadas facíanse de raso de cerdo. E facíanse de sardiñas, que había moitas sardiñas. Ou máis regular de sardiñas ou de bacalao. O bacalao era un peixe barato daquela. E de sardiñas ou de bacalao. O ter empanada aquel día era talmente unha festa. Polo regular, cocíase pola tarde. Entonces, pa noite, xa era empanada. A cena que había xa era empanada. Empanada de millo con unha fecha de viño. Ese era. Os pequenos non se querían acostar hasta que saliera a empanada. Eu, concretamente, teño estado hasta as 12 para que saliera a empanada. E viña a abuela, e xía das festas, facía o bolo de pan e facía empanadas. Eu era un rapaz moi chavalote, sería de 7, 8, 10 anos. E iba á misa e estaba deixando echar á casa para comer a empanada, que me acordaba a empanada. Cando se faguía o pan, pois faguíase tamén a empanada. E ela tiña empanada no forno e resulta que unhos de Chirigota levaronlle a empanada. Levaronlle a empanada, quedaron sin cena, tiñan a empanada para a cena, para a familia, quedaronse sin empanada. E despois incluso soupo quen fora. O sea, de Chirigota a Chirigota, pero ela quedou sin empanada.